O xurado do Premio de Poesía do Concello de Carral deste ano, composto por José María Paz Gago, Xurxo Alonso e eu mesma, decidimos escoller de entre as 42 obras presentadas nas pulsacións, obra de Manuel López Rodríguez. Como reza a acta recollida tras o fallo, o xurado destacou deste poemario o discurso lírico, sólido e inspirado que amosa, así como a grande riqueza léxica e diversos e acertados achádegos estilísticos. Nas pulsacións é unha obra construída en 4 partes, un número diverso de poemas en cada unha delas, a través das cales se debulla unha historia vinculada a un lugar antigo, a un espazo que foi e que alguén visita e revisita, aínda sabendo que non será a imaginación que nos hable dese trans. Empregando unha linguaxe orgánica, chea de palabras referentes á xeoloxía e ás ciencias da terra, destaca un personalísimo xeito de versar que descobre desde un primeiro momento un poeta acostumado ao verso, afeito a ele, ao seu fluido, métrica irregular, versos entre paréntesis, outros destacados en negriña, para levarnos polos camiños dos valos e a néboa. Trátase dun poemario cun destacado gusto polo sensorial. A través de algúns dos seus poemas, consegue situarnos no lugar dende o que escribe, acompañalo no percorrido, ver a paisaxe que el ve, as pedras que toca, as fendas ou as distancias, as illas cíes ou as sons. É capaz de transmitir a necesidade de ubicarse canda el para ascender ao cumio. Trátase, pois, dun poemario denso que produce extrañamento nun primeiro momento na lectora, que non flúe con facilidade, mas ten algo que atrapa, que provoca a necesidade de voltar sobre el, de non renderse. É dicir, consigue chamar a atención, atrapa a quen lê. En canto á riqueza nas formas, as alteracións son constantes no poemario, así como o emprego de imaxes que dosifica ao longo do traballo, unha especie de leixaprén transversal que trae, eleva a nosa memoria o xa lido, a modo de recordatorio unhas veces, a modo de sentencia definitiva outras. Cabe destacar algún guiño a escritores ou libros de grande trascendencia e recoñecemento, ben fiados e empregados, como pode ser este verso de Mendiño. Morrerei fremosa no alto mar. Xorde tamén un nome de muller, Bea. Ela parecerá guiarnos, semella que é a través dela o recordo e tamén a través dunha nena que esvara ou de quen chega a ese lugar do que falábamos antes, que aínda sendo xa non é. O ton elexíaco acompaña o transcurso do libro, sentencia. A forma, desde a dor, non deixa lugar á dúbida. A realidade é esa, a pedra esluída, as laxes lixadas, as vías do tren sen tren. O pasado xa quedou atrás, só a morte é certa. Trátase, en definitiva, dun libro que merece ser lido no canto do explicable, un libro de viaxes interiores e exteriores, con saltos ao pasado e ao presente, un libro que se lé como as ansias ascendendo as montañas do Lipo. Aquí remata o texto da miña compañera.